Benvides e benvidos ao telexornal Carballo Calero. Comezamos cos nosos titulares. Carballo Calero está considerado un dos millores polígrafos galegos do século XX. O autor Ferrolán foi o intelectual máis destacado do reintegracionismo lingüístico. A súa historia da literatura galega contemporánea estableceu o noso canon literario. Carballo Calero dedicou a súa vida a dignificar a lingua e cultura de Galicia imos ver algunhas das opinións que nos achegan aos múltiplos merecementos polo que foi homenaxeado con este día das letras. Entregou toda a súa vida intelectual ao servizo do país, de Galicia, non? Entonces, coido que esa entrega, esa dedicación e ese rigor con que con que eh fixo a súa obra intelectual, pois é unha razón dabondo para para dedicarlle eh, todo o ano e e moitos anos eh de honra a, don Ricardo. É o maior e mellor polígrafo ou intelectual de máis ampla traxectoria máis densa e fecunda obra dos, da nosa contemporaneidade. Creo que a persoa é máis trascendente nos estudios de lingua e nos estudios de literatura é, da, da última, non sei se do último século. Ricardo Carballo Calero naceu na Rúa de San Francisco, en Ferrol. Foi precisamente na súa cidade natal onde se celebrou un dos primeiros actos de recoñecemento deste ano. A inauguración da exposición titulada Desde o Ferrol para o Mundo. A ela asistiu tamén a súa filla Margarita Carballo Calero. O objetivo desta exposición resúmenolo para o telexornal a comisaria da mesma. Delia Vázquez. Proxetar a figura de Carballo Calero como alguén que desde unha mm, circunstancia, desde unha ubicación, neste caso Ferrol, Galiza, pretende unha universalización da cultura galega. Desde moi novo, comezou a colaborar na revista NOS, tanto na súa faceta de creador como de crítico literario. E deste xeito, tamén entrou en contacto co galeguismo formando parte do núcleo fundacional do Partido Galeguista en 1931. En o ano 1920 empeza a revista Nos, polo que el era un crío. Pero eh, inmediatamente, cando se fai mociño, entra en contacto con aquela xeración de persoas un pouco máis maiores que el, que eran os do, os do grupo Nos, e empezar a traballar. A tra... Empeza a traballar, tanto a nivel de un creación literaria, el primeiro eh, poeta escribe tamén novelas, entre outras cosas fai a primeira grande novela galega da posguerra que é Xente na barreira. Entón, ten unha faceta de creador. Ten despois unha faceta de crítico literario tamén interesantísima porque eh, cando ten 25 anos, por exemplo, xa publica na revista nos unha reflexión sobre a xeración eh, de risco que chama el que é a xeración nos. Non? O primeiro artigo que publica el na revista nos publica o cando ten 21 anos. E despois eh, na revista ten ni máis ni menos que 27 colaboracións que é algo, é un número importantísimo, tendo en conta que el, iso que comentábamos antes, que era un neno cando, cando naceu. Non? Carballo Calero foi represaliado durante o franquismo, debido ao seu ideario galeguista e republicano. A a esta etapa o profesor Xosé Luís Axeitos. Foi represaliado eh, por as súas ideas eh, de xustiza, por o seu republicanismo, por a súa fidelidade aos principios. Non? Cando chegan os golpes de Estado e as violencias e, as ditaduras, o primeiro que, que queren represaliar é as ideas. El representaba unhas ideas que non lle gustaban, lógicamente, aos ditadores. E esa foi a causa da súa, da súa persecución e da súa encarcelamente. Non? Como parte desta represión, foi inhabilitado como profesor. Por esta razón, comezou a traballar no Colexo Fingoi de Lugo en calidade de conselleiro delegado. De su relación con la ciudad de las murallas, nació exposición... don Ricardo de Fingoy. Para que os lucenses sabemos que foi 15 anos lucense. E foi un tempo aparentemente de silencio, pero esos 15 anos foi cando se fixo maior por dentro e por fora. Porque ele tiña unha actividade neses 15 anos de Fingoi tremenda, dando conferencias, cursos, eh, participando na Real Academia, na Fundación Penzón, na Fundación de Galaxia. Como tal lucense, tiñemos que facer un recoñecemento especial e naceu un libro que vai sair e naceu esta exposición para lembrarnos primeiro os lucenses e logo hacia fora que Ricardo Carballo Calero estuvo en Lugo, marcou nos aos lucenses e Lugo marcou no a él. A parte disso, é o momento en que, eh, sin esperar nada, decide facer a súa tese de doutoramento e depois a, a magnífica historia da literatura que foi o grande regalo que lle deu a Galiza un colegio de vanguarda en canto a formación, en canto a idea, en canto a educación para o mundo que tiñan o arredor. E pensouse en primeiro lugar a, eh, en Carballo Calero como director a parte de magnífico profesor, pero non podía ser director polos seus condicionamentos políticos, polo tanto, nombraron o conselleiro delegado, co cual os directores eh, que houbera estaban por debaixo del. Foron anos duros, pero moi fecundos no seu traballo docente e investigador. Alí naceron obras fundamentais, tal como nos lembra a profesora Araceli Herrero. E fai a grande obra monumental historia da literatura que implica a canonización das nosas letras. Isto fixo neste colegio. Como tamén neste colegio que non se está dicindo, eh pode lerse nas cartas de Piñeiro, eh foi o comezo da redacción da gramática do galego común. Es decir, para na trayectoria investigadora de Carballo foron uns anos decisivos. Na poesía de Carballo Calero podemos atopar componentes biográficas e culturalistas das que nos falan Paulo Fernández e Miro Villar. Ten unha poesía que é unha mistura entre o que entendemos por poesía lírica e poesía eh, máis narrativa e eh, ten tanto eh, influencias anteriores da xeración do 27 española, influencias das vanguardas todas galegas, eh, sobre todo de Amado Carballo, e na súa parte final sería máis ben pois unha poesía máis do tipo existencialista, e, da surdo existencialista, E, e con toques de ironía. A poesía de Carballo Calero, que é unha obra inmensa e importante dentro do conxunta da súa obra, ten como elo fundamental o culturalismo. Carballo Calero ten unha poesía tamén que é eh, biográfica e que un pouco nos leva por o seu percurso vital. A cantidade de referencias metaliterarias, míticas, que transcorren eh, nes, no longo de todos os seus libros de poemas. Non? Ese eu penso que é o fío condutor dunha poesía que, como todas as poesías, fala de todos os temas universais. Carballo ten dito en diversas ocasións que el era eminentemente un poeta. A súa forma primeira de se expresar, coa que comezou a escrever, podemos dicer, alén do teatro, é a poesía, e que el sempre se sentiu un poeta sobre todas as cousas. valle calero fue un referente del reintegracionismo moderno. Un movimento de aproximación entre galego e portugués. O reintegracionismo é un movimento cultural que pretende eh, reducir eh, as fronteiras entre o galego e o portugués, principalmente aquelas fronteiras máis artificiosas, máis artificiais, como, por exemplo, a ortográfica. Non? porque entendemos que facilitar a comunicación co mundo lusófono, co conxunto do, do mundo lusófono é a mellor garantía de futuro para a sobrevivencia do galego como lingua de comunicación. Don Ricardo foi eh, o, un dos fundadores e, sen dúbida, o principal referente intelectual do reintegracionismo moderno, porque, aínda que ese ideario xa viña de atrás, e xa tiña sido defendido, por exemplo, por Murguía ou por, ou por Castelão, só a finais dos anos 70 e principios dos 80 eh, comezou a ser aplicado na práctica por unha xerazón de intelectuais que liderou Ricardo Carballo Calero. Liderou porque ele era o principal eh, lingüista que tibera o galego até ese momento. Non? e, bon, dentro da aplicación práctica dese ideario eh, ia tamén o, a tentativa de escrever o galego tal como se facía no resto do, do mundo lusófono, quer dizer, coa mesma ortografía que o portugués. O xénero dramático tamén foi de interese de Carballo Calero. As características do seu teatro aproximanos a profesora Laura Tato. As características do teatro de Carballo Calero son as características do teatro clásico. Eh, na primeira parte da súa produción responde á ideoloxía da renovación teatral das Irmandades da Fala, é dicir, de preguerra. E na última parte da súa produción eh, o que fai é unha homenaxe á obra de Castelao Os vellos non deben enamorarse. E, portanto, as características son as do teatro absolutamente clásico, preceptivo. Entre a súa obra narrativa destaca sen dúbida a novela Escorpio, da que nos fala o profesor e escritor Miro Villar. Duas coordenadas, non? unha con respecto ao contido e outra con respecto á técnica. Con respecto ao contido, poderíamos dicir que é unha novela xeracional, unha novela epocal, que retrata os galeguistas de preguerra. De feito, a historia sitúase entre 1910 en 1938. Non? Unha novela excepcional eh, na que ademais hai unha pretensión de explicación da, da, da historia contemporánea de Galicia. Non? E, ademais un, desde unha perspectiva bastante autobiográfica. Non? O propio Carballo ten dito en algunhas entrevistas que hai moito de autobiografía nesa novela. Non? Con respecto á técnica, tamén hai unha concordancia unánime, non que é destacar a polifonía de voces narrativas que hai. Non? Cada capítulo, cada un dos capítulos, está contado por un personaxe alleo a ese escorpio que conta a súa visión de escorpio desde fora. Non? Por lo tanto, é un narrador hetero diexético que conta a historia desde fora. A historia da literatura galega contemporánea é seguramente a súa obra máis coñecida e a base dos estudios literarios en Galicia. Eh, bueno, creo que a historia da literatura galega eh é fundamental para como como obra de referencia para para a construción do propio sistema literario. Eh, todas as literaturas necesitan ter pois pues, ese compendio crítico que realice o canon eh, para, bueno, para establecer non? que, que autores, obras son relevantes, referenciais eh, e sobre todo eh, modelos de, do prestixio cultural e do prestixio literario para establecer a medida e o valor non? que eso é, eso é esencial en calquera, en calquera literatura Carballo Calero tivo a capacidade de entender non? que eso era necesario tamén aquí nunha literatura moi recente que, que daquela tiña pois, eh, aproximadamente un século eh, pero, que, pero que a vitalidade da propia literatura dependería dese, dese, dese establecemento do criterio desde a, desde a crítica, non? de alguna maneira funda a institución crítica. Carballo Calero foi o primeiro catedrático de lingua e literatura galega da Universidade de Santiago, onde formou as primeiras promocións de especialistas na nosa lingua. Nesta etapa fala a nosa profesora Ramona Giraldez. O que máis recordo das súas clases é os seus coñecementos que parecían non ter límites, a súa fluidez oratoria e despois como persoa eh, lembro un home elegante, cariñoso, moi comprensivo, moi atento co alumnado mesmo despois de xubilado, cos exalumnos cando íamos visitalo, sempre nos atendía con moi boa disposición, con moito afecto. E desde logo sempre sempre transmitindo Un gran amor pola lingua e pola terra. Neste xeito chegamos ao final do telexornal Carballo Calero. Podedes visitarnos na nosa canle de YouTube Cinema por viso, onde atoparedes outros vídeos sobre o autor. Así mesmo, podedes compartir as vosas opinións na nosa conta de Twitter @telexornalrois. Moitas grazas pola vosa atención.